Conseguir o bosque autóctono de Castiñeiros máis resistente, máis forte fronte ás enfermidades para que sexa un mellor motor económico da comarca. En última instancia, contribúa tamén a fixar a poboación no rural. Esa é unha das maneiras para definir Bionogueira, un proxecto europeo, piloto, que busca recuperar os soutos abandonados no Concello de Ourensán de Nogueira de Ramuín. Non só iso, recuperalos, senón ademais, melloralos. Pero hoy todo eso está a punto de cambiar. Falamos con Carmen Limia, secretaria do Concello de Nogueira de Ramuín. Carmen, que tal? Moi bons días. Moi bons días. Dicía eu que non se recuperar eses castiñeiros, senón melloralos, porque o Centro de Investigación Forestal de Lourizán identificou xenéticamente as mellores variedades, as máis resistentes ás enfermidades para plantalas despois ali, non? Efectivamente, Lourizán fixo un traballo fantástico de estudios e de investigación sobre os castaños e sobre o monte embellecido de Nogueira de Ramuín. Carmen, un proxecto este europeo, dicíamos, que ten distintas fases, son diferentes de actuar nesas 150 hectáreas. Cal é a que se acomete neste momento? Cantas hectáreas se van plantar, creo que antes de que remate este ano? Pois mira, nestes intres estamos con todas as fases traballando. A primeira é a que vai máis avanzada, que era a que se trataba dos traballos silvícolas sobre o terreo, e tamén a fase de investigación con un tratamento a todos os castaños que tiñan problemas de pragas, que tiñan problemas de pestes, é a que máis avanzada vai, pero bueno, a 31 de outubro contamos que este todo case rematado para o día 31 de decembro pois poder xustificar todo. Na última fase deste proxecto piloto, deste proxecto Bionogueira, Carmen, haberá unha xestión silopastoral, é dicir, combinará animais, pradeiras, árboles e finalmente tamén haberá unha planta de compostaxe, é dicir, é un proxecto que parte desta recuperación dos castiñeiros, pero vai finalmente moito máis alá, non? Dicía eu, para que sexa un pouco un motor neste caso da comarca. Ese quizás sea o aspecto máis fundamental deste proxecto, ademais de tratar os nosos montes para evitar incendios, para sacar unha productividade económica, que ademais se crea un silvopastoreo sobre eles e se crea algo moi importante, que é o que fan a Asociación de Mulleres Rurais de Nogueira de Ramuín, que é a actividade cultural histórica sobre o propio monte, con visitas guiadas, con ventas de produtos típicos dese monte, e que nos parece tamén moi importante este tipo de emprego verde, de emprego femenino e de emprego transversal, xa que todos colaboramos desde o punto de vista técnico, de investigación, xurídico para o tratamento deste bosque embellecido. Neste proxecto con esa integración de xénero da que falaba Carmen Limia, polo menos polos datos que teño eu, Carmen, dos 13 postos novos de traballo que se xeraron, 9 estaban ocupados precisamente nesas rutas, nesa elaboración desas rutas por mulleres. Efectivamente, é un proxecto liderado por mulleres. A directora técnica do proxecto é unha muller, a directora administrativa é unha muller, a directora xurídica é unha muller e logo a Asociación de Mulleres Rurais de Moura, que son 15 persoas que traballan arreo para dar a conocer a riqueza en concreto deste bosque desde o punto de vista histórico, cultural e da riqueza que se pode sacar del. Carmen, este Concello de Nogueira de Ramuín, un dos 56 concellos beneficiarios deste proxecto, é unha cousa moi chamativa, xa para rematar. Son un dos dous que ten menos de 2.500 habitantes. Entendo que ese pulo que vai supoñer ou que está supoñendo xa para os habitantes do Concello de Nogueira de Ramuín é certamente importante. Moi importante, moi novedoso e, bueno, un pouco o que se respira é que se siga a ruta que marcamos nós como pioneros no resto de concellos de Ourense e de todo Galicia, xa que pode ser unha fonte de riqueza para os nosos habitantes nesta Galicia rural despoblada e, ademais, para coidar os nosos montes. Pode ser un exemplo para os concellos pequenos de todo Galicia.
Pois seguro que sí, eses pasos mesturando esa investigación, esa ciencia con esa recuperación dos nosos bosques tan autóctonos e máis tradicionais. Carmen Livia, grazas por estar con nos nestes Bos Días. Grazas a vos. Moitas grazas.